Moi boa noite, un saúdo a nosa envida deste venres xa 17 de abril. Imos pechar a semana, facémolo coa mesma comparecencia de cada noite para contarvos a información local dende a televisión local. E comezamos falando hoxe do no de transición xusta, porque o Miteco acaba de convocar xa o concurso pertinente. Tras a declaración hai uns días no Consello de Ministros da subestación de Maciñeira como no de transición xusta, o Ministerio de Transición Ecolóxica Miteco ven de poñer en marcha unha manifestación de interese sobre este tipo de puntos de conexión eléctrica, coa fin de coñecer a interese dos promotores para desenvolver proxectos de xeración renovable e almacenamento que se poidan conectar a eles. O Miteco ten previsto usar esta información para deseñar os mecanismos a seguir para a concesión da capacidade de acceso á rede eléctrica nestes nós, ligados ao peche de centrais térmicas e nucleares, non son as Pontes ou Cerceda, senón tamén outros puntos do país como Almería, Burgos, León, Palencia ou Asturias. Mediante este mecanismo da manifestación de interese, os axentes interesados poderán aportar información sobre proxectos técnica e ambientalmente viables que poidan contribuir ao desenvolvemento socioeconómico das zonas de transición xusta, indicando, entre outros aspectos, información sobre a tecnoloxía proposta, o grau de madurez do proxecto ou os beneficios sociais e económicos locais do mesmo. O prazo para realizar estas aportacións estará aberto ata o 15 de xuño. Segue a boa acollida da iniciativa de Espazo en Familia. De feito, xa temos unha nova convocatoria. O programa Espazo en Familia regresa o vindeiro 27 de abril e neste caso da man dunha xornada na que os máis pequenos serán os protagonistas. De feito, o título da convocatoria vai ser Coidado infantil e saúde comunitaria no entorno educativo e o obxectivo é abordar os coidados xerais que precisa un neno pequeno. Dende o como atallar a febre ou o que pode significar ata os virus máis comuns na infancia, os coidados para previr diferentes infeccións e as consultas que con máis frecuencia protagonizan a visita ao pediatra. A actividade, que novamente vai estar organizada polo Departamento de Benestar Social, vaise desenvolver en horario de mañá de 10:30 a 12:30 na aula polivalente da Casa do Peso e será de participación libre. Iso sí, previa inscripción no Departamento de Servizos Sociais ou mediante o código QR que podemos atopar nas redes sociais do Concello das Pontes. As Pontes vai sumar un novo festival de música, desta vez vencellado á música de jazz. Pulso vai ser o nome da nova proposta musical que temos para as Pontes a traverso dun festival. Será os días 8 e 9 de maio. O Auditorio Cine Lobby vai acoller a primeira edición deste encontro pensado como un espazo para escoitar con calma e deixarse levar pola experiencia da música ao vivo, afastándose das presas e apostando por unha relación máis íntima co son e cos artistas. Esta primeira edición reúne tres das propostas máis senlleras e atractivas do jazz galego actual, confirmando un cartel que salienta pola súa diversidade de linguaxes e sensibilidades. Dende o que é a reinterpretación de repertorios clásicos, que polo que aposta Copos de Avena, ata a improvisación contemporánea da Orquestra Galega de Liberación, e pasando pola hibridación de xéneros que propoñen Ave Rábade e Antía Muiño. Pulso ofrece unha panorámica rica e aberta da creación cultural e musical do país. E nace coa intención de ofrecer unha proposta cultural diferente, centrada na escoita atenta e na calidade artística, creando un contexto no que o público poda conectar coa música dun xeito máis profundo. Será tamén unha oportunidade para visibilizar o talento musical galego e apoiar proxectos que exploran novas vías dentro do jazz e da creación contemporánea. Unha programación que vai comezar xa o xoves 8 de maio ás 8:30 con Copos de Avena, un cuarteto que explora a herdanza da música latinoamericana dende a liberdade do jazz, pero combinando boleiros, bossa nova e repertorio contemporáneo, nun diálogo entre tradición e avangarda. A continuación, o escenario acollerá un encontro entre Ave Rábade e Antía Muiño, que construen un universo sonoro no que conflúen a canción de autor, o jazz e a música tradicional galega, a través do piano, da voz, da guitarra, da pandeireta, e unha proposta íntima e sensible. E a segunda xornada, o día seguinte, venres 9 de maio, a partir das 8, estará protagonizada pola Orquestra Galega de Liberación. Un grupo que dirixe Xacobe Martínez Antelo, unha formación que traballa coa improvisación dirixida a través do sound painting, un sistema de creación en tempo real que converte cada concerto nunha experiencia única, aberta e imprevisible. Con esta primeira edición, Pulso sitúase como unha nova cita cultural nas Pontes, apostando pola creación contemporánea e pola conexión entre artistas e público a través dunha escoita máis consciente. As entradas para os concertos poránse á venda nos vindeiros días a través das canles habituais. Cáritas de As Pontes, nós temos o premio diario co labor que fan, pero eles veñen tamén de recibir un máis que merecido premio.
O obradoiro de reciclaxe textil que Cáritas As Pontes está a realizar con estudantes de secundaria do Castro Araúz vende ser recoñecido co galardón a participación na primeira edición dos Premios Innovación Social de Cáritas, que tiveron lugar o pasado mércores na sede da Fundación Botín de Madrid. A iniciativa na que traballan man a man estudantes do Centro Pontés con mulleres participantes e voluntarias do taller de costura de Cáritas lograba este recoñecemento non só polos valores de traballo en equipo e convivencia interxeracional que se impulsa nesta actividade, senón tamén pola relevancia deste tipo de iniciativas para que os máis novos se conciencien sobre o impacto social e medioambiental da fast fashion e do consumo irresponsable. En que nestes obradoiros os estudantes aprenden a darlle unha segunda vida á súa roupa, redeseñando artigos, combinando tecidos, reparando prendas e dando renda solta á súa creatividade artística, apostando pola moda sostible e a economía circular e que son a base do proxecto textil Moda Re que tamén impulsa Cáritas. Ademais da iniciativa de Cáritas As Pontes, outros 22 proxectos procedentes de distintas cáritas diocesanas de todo o país tomaron parte nesta convocatoria, en a que tamén resultaron premiados a revista Trenats, a Aula do Futuro de Cáritas Cartaxena Murcia, o proxecto Lanagro de Cáritas Victoria e o proxecto comunitario Torre Baró de Barcelona. Onte comezaba unha exposición moi interesante que ademais temos a sorte de ter en As Pontes de mel e abelleiros. A Casa do Peso conta xa cunha nova mostra expositiva da que poderemos desfrutar ata o 24 de maio. Trátase de Abellas e Abelleiros, unha tradición ancestral na Galicia meleira, unha colección de imaxes, paneis explicativos e tamén ferramentas vencelladas co mundo da apicultura, en a que se profundiza nesta tradición tan antiga e significativa de Galicia. Esta mostra ten como punto de partida unha exhaustiva investigación documental e de campo que permitiu constituir un relato accesible e atractivo alrededor da apicultura tradicional galega. De feito, podemos atopar dende referenzas á morfoloxía e anatomía da abella, o seu ciclo vital e o seu comportamento dentro da colmea, ata un repaso polas fases da súa vida e o funcionamento interno dos enxames, ademais dos procesos que, dependendo da estación do ano, veñen practicando os abelleiros galegos para cuidar a súa produción. Asemade, a exposición inclúe un relato cronolóxico sobre a evolución do sector ao longo dos 2 últimos séculos e incluso podemos ver de preto como eran os antigos aparellos que se empregaban para extraer o mel, traballar a cera ou cuidar das colmeas, como meleiras, centrifugadoras manuais, carautas de protección ou prensas. A mostra tamén inclúe unha reflexión sobre retos actuais que ameazan a supervivencia das abellas, como o cambio climático, a chegada de novas especies como a velutina ou enfermidades como a varroa, e a importancia de preservar o equilibrio ambiental para garantir a continuidade da polinización e con ela de alimentos esenciais para o ser humano. Un percorrido tamén polos recordos para uns e a ategada de curiosidades para outros, e que se inaugurou onte na Casa do Peso coa presenza de Lorena Tenreiro e do tamén comisario da mostra Ricardo Fernández. Asemade, non faltaron figuras importantes deste sector na comarca, como o actual presidente da Casa do Mel, Manuel Ferreira, que incluso ofrecía unha charla sobre apicultura no Eume. Ferreira deu un repaso á evolución do sector na comarca e o papel fundamental da entidade que dirixe, en a que a día de hoxe hai 435 socios, dos que unha quincena viven íntegramente do mundo das abellas, e que debe o seu éxito a que apostan pola formación e tamén por achegar este mundo aos máis novos. Asemade, deu conta dos retos que ten o sector no futuro, en especial tras o acordo Mercosur, ante o que, según Ferreira, é preciso apostar pola unión do sector para ser fortes no mercado. Desde que fixemos a asociación foi cando de verdad creceu. O sea, a día de hoxe contamos con 475 socios. Vale? Isto contabilizados a semana pasada. E 15 deles teñen a apicultura como profesión. Iso, o sea, pensar iso, fai anos, o sea, como un complemento, bueno, pero como profesión, que sean autónomos, que sean apicultores, e que a muller está aí moi ben posicionada co seu 25% de apicultoras registradas, que hai moitas máis, o que pasa é que ainda siguen dando a cara aos homens, pero hai moitas máis detrás, vale? E eu penso que o éxito da Casa do Mel foi desde o principio cerrar o círculo e enseñar as abellas e o mel desde cativos. Iso é fundamental. Eu teño un orgullo hoxe de poder dicir que rapaces que chegaron ali co colexio a facer unha degustación, a facer unha vela, despois viñeron a facer un curso de apicultura e hoxe son socios da Casa do Mel. Para min, iso é o meirande orgullo que podo ter. E penso que é por onde hai que ir. O sea, o que
porque se nos queixámonos moito que si tratado Mercosur, que sí, todo eso non é bom. Pero o que está claro é que se nosotros sabemos diferenciar o noso, non hai por que terlle medo ao Mercosur. E hai que diferencialo e hai que ser asociativos. Hai unha corriente que a min me pon enfermo, de verdade, nos últimos anos. Cada un a súa etiqueta, cada un o seu nome, cada un non sei que, cada un non sei que máis. E nos estamos olvidando do conxunto, facer unha asociación fuerte e defender unha marca e promocionar. Finalmente, Ferreira aproveitou a súa intervención para demandar un relevo xeracional tanto no sector como á fronte da propia Casa do Mel e poder manter esta entidade como referente no sector apícola galego. Tamén onte mesmo se desenvolvían as Pontes un obradoiro de ramas literarias. Foi acorde con esas convocatorias dos Xoves na Biblio. A proposta protagonista da xornada de onte dos Xoves na Biblio foi toda unha novidade. É que non tivemos contos, monicreques ou música, sen un interesante taller no que letras e tamén creatividade artística foron da man. A proposta, que levou por título Obradoiro de Ramas Literarias, aterraba na Biblioteca Ribera Rouco grazas ao programa de actividades impulsado pola Deputación da Coruña o abeiro da propia Biblioteca Provincial e logrou atraer a atención dun nutrido grupo de nenos e nenas que foron quen de deseñar unha árbore propia, pero do máis especial. De feito, o punto de partida era o conto, lenda ou texto favorito de cada asistente. Dende aí, e con verbas e tamén material de refugallo, tocaba deseñar unha árbore coas súas ramas, nas que se penduraba o que a xuizo de cada pequeno facía especial o conto escollido. Unha oportunidade de que os participantes reflexionasen sobre esta historia que é importante na súa vida literaria e os valores que transmite ese texto que é tan especial para os máis pequenos. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably deserve it. I tried to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness, you've been praying for my health. When I leave this earth, hoping you'll find someone else. Cause yeah, we still young, there's so much we haven't done. Getting married, start a family, watch your husband with his son. I wish it could be me, but I won't make it off this bed. Xa o xoves da vindeira semana, a Biblioteca Pontesa vaise vestir de festa para celebrar o Día Internacional do Libro. A programación ideada para o día 23 arrincará ás 6 da tarde coa actuación de C Orquesta Fantasma e o seu remate tocará coñecer o nome dos nenos e nenas gañadores do certame de deseño de marca páxinas que por cuarto ano consecutivo organizan dende a Biblioteca Ribera Rouco e no que a cousa vai estar complicada, con máis dun cento de propostas que loitarán por facerse cos premios en xogo. Outra cita que tivemos onte, agardada ademais, porque fora adiada no seu momento, é o da banda de St. James. Houbo que agardar, pero antes sí que sí, pontes e pontesas de todas as idades pudemos desfrutar da maravillosa actuación de St. James Dixie Band. A formación galega de jazz chegaba ao Auditorio Municipal a Lobi 2 meses despois de ter que adiar a súa visita a terras pontesas, neste caso debido á xornada de loito oficial no país polo accidente de tren de Adamuz, pero a espera pagou a pena. O pontés Óscar Prieto puxose á fronte dun concerto que levou os presentes ao Nova Orleans do século pasado e en dos ritmos da época contaxiaron ao público presente que incluso en algúns momentos acompañou a formación coas súas palmas. Xunto con Prieto tamén se subiron ao escenario 3 grandes artistas: Fausto Escrigas ao saxo soprano, Xoan Padín na voz e na táboa de lavar e Juan Cabe coa guitarra e o banjo. E cunha única fin, levar o típico son do jazz de rúa a públicos de todo tipo e de todo o país. Mix it with a little bit joy. Say, don't you know it? Should show it, thought it blue. Wanna teach you, come on now, do this dance. Call the hippie-teebies dance. Yes, sir, I was gonna do the hippie-teebies dance.
you. Come on down to that dance called the heebie-jeebies dance. Yes, too. Mama's gonna do the heebie-jeebies dance. A St. James Dixie Band levan dende 2008 apostando polo swing, o second line e o Dixieland. Estilos que, grazas ao programa Dinamizar Tellota do Instituto de Transición Xusta, se subían onte ás táboas do Auditorio Pontes para converter este espazo nunha viaxe musical a aqueles Estados Unidos tan emblemáticos dos anos 20. E xa hai un momento, falábamos da cita que tivemos onte na biblioteca, temos que ir adiantando tamén a programación das novas citas nese mesmo espazo cultural, na biblioteca. A Biblioteca Ribera Rouco vai afrontar esta recta final de abril con moitas actividades en axenda. De feito, ademais do xoves na Biblio, das presentacións literarias ou de espazos como Relendo a Vida ou Falarmos Nós, tamén nos vindeiros días toca pechar os 2 clubes de lectura do mes, cos habituais encontros nos que tanto os integrantes do clube tradicional como de novela negra poñen en común as súas impresións sobre os títulos lidos nestas semanas. Así, o luns que ven, ás 8 do serán, toca a convocatoria do Clube de Novela Tradicional, en o que a obra sobre a que se vai debater é Festina Lente, un texto editado no 2014, obra de Marcos Calveiro, en o que o protagonista é un aprendiz de encadernación que vai facendo partícipe da súa experiencia vital e laboral ao lector na Compostela dos séculos XVI e XVII. Xa para pechar o mes, o luns 27, tamén ás 8, tocará analizar Os corpos dos Romanov, unha publicación de 2022 do escritor Alberto Ramos, en a que o punto de partida son 2 homes que coinciden nun bar, que non se coñecen de nada, pero que rematan involucrados nunha pelexa a morte. Polo momento, os 2 libros que protagonizarán os clubes do mes de maio están aínda por anunciar, pero toda aquela persoa interesada en sumarse a estes encontros mensuais pode obter máis información ou anotarse nas propias dependencias da biblioteca. Nova exposición en Comeluz, neste espazo artístico, desta vez son os propios rapaces e rapazas que se están formando ali. Estamos acostumadas a visitar a sala do taller artístico Comeluz para desfrutar das obras de diferentes artistas xa profesionais, pero durante este mes de abril o espazo que dirixe Sergio Picos vai apostar polos seus propios alumnos e alumnas. É que tamén é do máis necesario darlle un lugar a esas xoves promesas que coa súa curta idade están aprendendo a arte do debuxo e da pintura. Así as cousas, ao longo destas semanas que quedan de abril, nas paredes de Comeluz xa podemos desfrutar de máis dunha trintena de debuxos dedicados ao mundo animal e ideados polos alumnos e alumnas da escola, como Noa, Iria ou Ander. Animais domésticos comparten protagonismo con animais mariños e salvaxes, e que podemos atopar a un can ou un gato na compañía dun galápago, un cabalo ou unha balea, e incluso un koala. Iso sí, todos comparten técnica, a acuarela sobre lámina. Tallarín vive en un plato con los otros tallarines, se mueve por aquí, se mueve por allá y cada tanto se detiene a saludar. Es muy flaquito y también muy saltarín, que me recuerda a mi comida preferida. Si como un tallarín me siento muy feliz y cuando estoy con mis amigos canto así. Que se mueve por aquí, que se mueve por allá, todo pegoteado con un poco de aceite, con un poco de sal, y te lo comes tú. Un tallarín lleva un sombrero y tiene roja la nariz, salta a la comba y siempre ríe muy alegre. Se mueve por aquí, se mueve por allá y cada tanto se detiene a saludar. Es muy flaquito y también muy saltarín, que me recuerda a mi comida preferida. Si como un tallarín me siento muy feliz y cuando estoy con mis amigos canto así. Yo tengo un tallarín que se mueve por aquí, que se mueve por allá, todo pegoteado con un poco de aceite, con un poco
poco de sal y te lo comes. A mostra que se pode visitar de balde de martes a venres no taller da Avenida da Habana terá abertas as súas portas durante todo o que queda de mes. En pouco máis de mes e medio, a verdade case en 2 meses, teremos as festas de Vermui recuperadas o ano pasado. Continúan as actividades para promocionalas e para recaudar fondos. Mañá temos unha cita coa comisión e con todo aquela que queira colaborar. A Comisión de Festas de Vermui celebra esta fin de semana unha cita para seguir a promocionar as festas deste ano. Vai ser da man dunha sesión vermú con xantar e tardeo e que terá lugar mañá mesmo. O obxectivo é recaudar fondos para as festas parroquiais do verán e o inicio da convocatoria está previsto para unha media da tarde. O menú son tan só 10 euros e conta con oferta sinxela con xamón cocido, patacas e pan. Os tickets están xa a venda no Bar Calvo, na Perruquería Marcos e en Cadena 100. E a música vai correr a cargo de Eventec, Cosme DJ e o disco móvil de O Martino. E mañá volve tamén a ruta turística Vila das Pontes, unha proba así automobilística, pero nin moito menos deportiva nin competitiva, unha ocasión de practicar unha modalidade que sobre todo fomenta o lecer e a pericia na conducción e nos tempos. De todo isto darános boa conta mañá a disputa da Vila das Pontes que organiza a CAP. O Automóvil Club As Pontes celebrará mañá a 10ª edición da Ruta Turística Vila das Pontes, puntuable para o Open de Rutas Turísticas de Ferrolterra de 2026. No evento, que non ten carácter competitivo, participarán todo tipo de coches, tanto actuais como clásicos, que terán que seguir as indicacións da organización plasmadas nun rutómetro no que xa se indica a hora que teñen que pasar polos puntos sinalados e respetando en todo momento as normas de circulación. A roita deseñada polo Clube Pontés ten un percorrido de 110 km divididos en 3 seccións, entre as cales farás un pequeno descanso. Os máis dunha vintena de pilotos, así como os copilotos e a xente que os acompañe, ese anote poderá desfrutar dunha cea de confraternidade coa que se pechará a xornada e na que tamén se vai incluir a entrega de premios. Mañá dende as 2:30 farás a entrega de dorsais e demais documentación na cervexería O Colador e dende as 4 está prevista a saída do primeiro corredor, neste caso dende a Rúa 8 de Marzo, onde tamén vai quedar instalado o parque pechado da proba. Con respecto aos premios, haberá trofeos para os 3 primeiros clasificados, para o primeiro equipo feminino e tamén o trofeo Gumersindo Calvo para o equipo máis novo. E como estamos a venres, toca tamén repasar a xenda intensa, ampla axenda desta fin de semana. A fin de semana é unha moi boa opción para desfrutar de diferentes citas culturais e aquí na nosa vila sempre contamos cun amplo abano de posibilidades para o noso tempo de ocio. De feito, mañá e domingo teremos ata 5 proxeccións cinematográficas na Casa do Peso. Para os máis novos, chega a segunda aventura na gran pantalla de Mario Bros Galaxy, en a que normalmente teremos os irmáns fontaneiros máis famosos de Nintendo axudando a princesa Peach a salvar o reino champiñón. ¿Querías vernos? No os mováis, enseguida os atiendo. ¡Sopa para mí! ¡Hay que limpiar! ¡Verú! ¡Verú! También podamos el bonsai. ¡Allá vamos! ¡Ja, ja! ¡Hola, Luigi! ¿Qué pasa, Mario? ¡Contemplad! He hecho una obra maestra para la princesa Peach. ¿Qué os parece? Me encantan los colores. Es basura. ¿Cómo te atreves a decir eso de mi obra maestra? ¡Derretiré la piel de tus huesos! Me callo. Ya me perdonaréis. Ha sido un arrebato del viejo Bowser. Supongo que todavía estoy lidiando con mis demonios. En fin, si no duermo mis 8 horitas me convierto en un auténtico monstruo. Me llamo Bowsy y voy a llevarme a mi padre ahora. Super Mario Galaxy proxectarase mañá ás 5 en sesión neurodiversa e o domingo no mesmo horario, pero nas condicións habituais de luz e de son. E para o público adulto, chega a última proposta do gran Pedro Almodóvar, Amarga Navidad. Un drama con Bárbara Leni, Aitana Sánchez Gijón e King Gutiérrez, no que a protagonista deberá facer fronte ao falecemento da súa nai poucas semanas antes das festas do Nadal. Directora de culto. ¿Perteneces a alguna secta? He
contado a Mónica algo con lo que pueda amenazarme? ¿Yo? No. ¿Tú tienes algo que ocultar? Le dejarás. Tarde o temprano. Más bien tarde. Pero todavía necesitas seguir tragando mierda hasta que ya no puedas más. ¿Son tumbas? No. Se llaman socos. Son maravillosos. Perdona, es que en el pueblo vivo con una salvaje. Tengo que explicarte a estas alturas que solo puedo escribir desde la libertad más absoluta. Caiga quien caiga. Tengo 20 años de tu vida aquí y tengo suficiente dinero para que te partan las piernas. No te reconozco, Mónica. Ya sé que no me conoces, pero yo a ti sí. Si hay un final, no parece que vaya a ser feliz. Olvidas que es una ficción y que soy yo la que elige el final. ¿Quién te crees que eres para salvar a nadie? La ficción no tiene ese poder. A Marga Navidad contará con 3 pases, mañá ás 7:30 ás 10 da noite e o domingo ás 7:30 da tarde. Como é habitual, as localidades xa se poden mercar na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. E do cine, o teatro coa terceira entrega do ciclo Teatro Amador Concello das Pontes e cunha proposta que chega dende Alfoz da man da formación Os Pícaros da Lagoa e a súa montaxe Estes vellos saben moito ou non, da que poderemos desfrutar mañá gratuitamente no lobby. Trátase dunha proposta para todos os públicos, protagonizada por un grupo de persoas maiores que entre lembranzas, confidencias e situacións inesperadas amosan que a experiencia da vida pode ser tan sabia como imprevisible nunha comedia chea de humor e tenrura. A función arrincará como é habitual ás 8 do serán e os convites xa se poden descargar na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben mañá na billeteira do lobby unha hora denantes do inicio do espectáculo. Tamén temos literatura, porque se esta tarde tiñamos presentación na biblioteca da nova novela de Anxo Vidal, o domingo toca tamén coñecer o segundo libro, neste caso, de Xosé María Ferro Formoso. Falamos de Oblea, un thriller no que novamente o protagonista é o doutor Lafontaine, pero que nesta ocasión vai ter que investigar un asasinato nas Fracas do Eume que poderemos coñecer neste caso, como apuntábamos o domingo, dende as 12 no Museo Etnográfico de Montecaxado. O autor nesta ocasión vai estar acompañado polo seu pai, Xosé María López Ferro, e, por suposto, tamén dedicará esta nova publicación a todos aqueles veciños e veciñas que se animen a asistir a este evento. E rematamos cunha cita coa Calceta, porque o domingo temos xuntanza mensual do colectivo Puntadas con Agarimo. Nesta ocasión vanse desplazar a Tamañón, ata o albergue Albeiro do Sor, para realizar a súa habitual quedada en horario de 4 a 7 da tarde. Haberá tempo para calcetar, ganchillar, conversar e, por suposto, para desfrutar dunha saborosa merenda. Para anotarse, toca telefonar os números habituais de contacto: o 658 96 1505 e o 660 66 6186. Es intensa é a xenda lúdica, a xenda cultural, non menos é a deportiva. Repasamos tamén o que nos deparará o deporte local nesta fin de semana que arrancamos. O Clube Deportivo Asponte recebe o domingo ás 5 da tarde o Imperator. Un partido vital para os ponteses, xa que gañando seguirían no pozo, pero as contas darían aínda, para unha milagre moi pouco probable. Pero é que perder significaría que os números xa non poderían dar. O Imperator é o equipo que os precede na táboa, está a 9 puntos, pero que a salvación está a 12 puntos e só quedan 15 por xogarse. O feminino recebe o domingo o Carnoedo ás 7. Os xuvenís tamén xogan na casa mañá ás 6:15 con Bugardos e os B visitan o tamén filial do Galicia de Caranza o domingo ás 10. Mesmo rival para os cadetes, pero na casa reciben o Caranza B mañá ás 4. Os cadetes van a Perlío. Os infantís xogan os dous na casa, os rapaces ás 12:20 co Eume e as rapazas co Oza o domingo ás 12. En Alevíns, o equipo A vai a Neiros, mañá ás 12 co Portuarios. O B queda no Poboado para recibir tamén mañá ás 10:15 o Caranza C. O equipo de fútbol 11 recebe o Club de Campo pasado mañá ás 10:30. En Benxamís, na casa, xoga o B co Maniños, tamén B. En Narón, o Sa. Os dous xogando nesta fin de semana. Os pre-Benxamís xogan os dous mañá. Na casa o Sacoval ás 11:20 e na Gándara o B co Club de Campo ás 12. O equipo veterán vai a Culleredo medirse olímpico do Ruti, xogan o domingo ás 10 da mañá. O Esteo recebe o Albense, o equipo de Alba de Tormes, coa intención de volver facerse forte na casa e volver a senda de triunfos encadeados que aínda lles permita retomar os postos de playoff que perderon logo dunha recente racha negativa. O que pasa é que quedan tan só 2 xornadas, precisan gañar nas 2 e agardar resultados dos rivais.
O partido de mañá sábado ás 5 da tarde. O filial viaxa a visitar o Estrada Futsal mañá ás 6. Os cadetes reciben o Narón o domingo ás 6:10. Os infantis renden visita mañá ás 4 Narón. En Alevíns os Saban a Fene xogar co Unidad ás 11 e os B reciben o Ponte de Ome mañá ás 7:15. Tamén o equipo Benxamín recebe a Unidade de Fene, pero domingo ás 5:10. O Lago ten os dos equipos seniors xogando na casa. O femenino ás 12:30 mañá co Pollo e o masculino á tarde ás 8 co a Estrada. Os dous no municipal. En categorías de base, os cadetes xogan o San na casa do Parrulo domingo ás 5:30 e os B visitan o Santa Mariña ás 6. O equipo femenino recebe o Burela domingo ás 11:15. Os Alevíns xogan os dous, masculinos fora. Os Saban a Santiago co Alto do Vento o domingo ás 7 e os B o Ensanche co Santa Mariña mañá ás 6. O femenino recebe Monte Caxado domingo ás 12 o Castro. En Benxamín os Saban a Ferrol co Parrulo domingo ás 5 e a Ponte de Ome os B unha hora máis tarde. Ás 6 tamén, pasado mañá. Os pre-Benxamín xogan os dous de visitantes e ás 4 o domingo. O Saco Santa Mariña e os B co Estrella. No hockey, os dous equipos das Pontes xogan esta fin de semana. Primeiro os Benxamíns, que se xogan a terceira praza contra a Compañía de María ás 6 da tarde na Madalena, e xa o domingo toca os Alevíns. Van ao Leiros, onde van xogar dous partidos. Ás 11:15 xogan co Leiros B e ás 12:30 contra o mesmo clube co equipo D. No baloncesto, 3 son as citas da fin de semana. O equipo de pre-minibásquet mixto xoga na casa o domingo ás 10 co Básquet Ferrol e o de minibásquet tamén na casa, pero ás 12 e con Narón. E o infantil mixto na cancha do Cedeira o domingo ás 12. Por hoxe era todo por este venres e, por tanto, por esta semana. Olemos o luns, a cita é aquí, xa sabedes, na televisión local e nos nosos informativos diarios, informativos de As Pontes, na televisión das Pontes. Grazas, boa noite e bo descanso.